O BNG levará ao próximo pleno a necesidade de reparación e limpeza urxente das beirarrúas do concello. Consideran que o mal estado en que se atopan, con baldosas soltas e invadidas en moitos casos pola maleza e outros obstáculos, pode supoñer un importante risco para os peóns. No que é o centro, no casco urbano, moitas beirarrúas teñen as baldosas rotas ou soltas, de maneira que ao pisar pois abanean, o cal resulta perigoso. No inverno, evidentemente, salpican, pero ese é o menor dos males, non? O peor é o perigoso que resulta para as persoas que transitamos por estas beirarrúas. Ademais diso, hai zonas, hai tramos, incluso do casco urbano, que carecen de beirarrúa ou nos que as beirarrúas están cubertas pola maleza, insisto, incluso dentro do casco urbano. A parte de moitos impedimentos, non, para circular por elas, como pode ser pois as farolas ou sinalización vertical ou incluso os contedores do lixo, que en vez de situarse noutros lugares se colocan encima das aceras, de maneira que as persoas temos que baixar a calzada para circular. Critican que o Executivo presuma de favorecer a accesibilidade no municipio mentres mantén en tan mal estado a rede de beirarrúas. Por un lado está cometendo obras de accesibilidade en determinados pasos de peóns do centro, cercanos ao xardín, no Paseo dos Areos, etc. E noutros lugares do concello non se pode transitar cando as medidas serían tan sinxelas como iso, como cortar a herba ou pegar dúas baldosas novas. Polo tanto, non ten sentido facer un investimento grande en accesibilidade, cando por outro lado estamos descoidando as tarefas de mantemento. Na moción solicitan tamén que se pinten, sinalicen e iluminen axeitadamente os pasos de peóns.